Benvidos un ano máis ao concurso de gaitas de Ponteareas dentro do que son as festas desta Vila do Pea. 43 anos que levamos neste concurso, en esta edición, tócanos novamente no Centro Artístico Esportivo debido ás obras que se seguen a realizar no Auditorio Reveriano Souturio de Ponteareas. Están as cámaras de Canal Pea Televisión, saudamos a todos os telespectadores que a partir deste momento nos ven neste concurso de gaitas. Imos contarles, en primeiro lugar, que os grupos que participan nesta edición optan os seguintes premios. De primeiro, 1.800 euros, patrocinado por Estraco e Concello de Ponteareas. Segundo premio, 1.200 euros, patrocinado pola empresa Antoagest. De terceiro premio, 900 euros, patrocinado polos empresarios don Francisco Rodríguez Sobral e don Manuel Rodríguez Sobral. Cuarto premio, 600 euros, patrocinado polo Concello de Ponteareas. E de quinto premio, lote de material patrocinado pola empresa Matain Pax. Queremos informarles tamén pois que teremos varios grupos que están ensaiando na parte exterior deste Centro Artístico Esportivo. Imos saudar os membros do xurado, que son os encargados de deliberar cales van a ser neste 2010 os gañadores. Don Manuel Alonso Iglesias, percusionista, bos días tamén. Benvido a don José Manuel Gil Rodríguez, artesán e gaiteiro. E tamén benvido a don Xaquín Sesteira Losada, gaiteiro, bos días. Agradecer a todas as persoas mencionadas e tamén a súa colaboración para o desenrolo deste concurso que principia agora mesmo. Primeiro grupo participante chega da Coruña, os gaiteiros son Rubén Carlos Silva e Julio Sueiro, tamborileiro Francisco Javier Morís e bombeiro Mónica Socas, e o grupo Seixebra. Os días, benvidos. Interpretaránnos en primeiro lugar do autor Iván Costa, Andaribel, e logo a segunda peza, Luda Reboada, de Roselio Groba. Forte aplauso para este grupo da Coruña, Seixebra.
Moitísimas gracias a Seixebra da Coruña, os primeiros dos participantes. Imos co segundo grupo que chegan dende Migrán. Son os gaiteiros Pedro Álvarez e Ángela Vidal, de tamborileiro Cristian Silva e de bombeiro Rafael Crespo. Interpretaránnos en primeiro lugar Pequenas Dousís de Cristian Silva e logo para rematar o Folcachada de Pedro Álvarez. Benvidos dende Pontevedra, Nigrán, adiante o estiario Camille Dadán.
vocal de edad del Gran Pontevedra imos co seguinte participante neste concurso de gaitas en Ponteareas con motivo das nosas festas. Chegan dende a Coruña son os gaiteiros Sergio Núñez e José Antonio Vázquez, de tamboreleiro Daniel Melendrez e bombeiro Miguel Forjales. Interpretaránnos en primeiro lugar do autor Milo Romero, Rumba do Tío Gilito. Logo, para rematar, Muñeira do Morrazo, número 313, do cancioneiro de Castro San Pedro con arranxos do grupo que imos presentar agora mesmo. Benvidos da Coruña, Rebuldeiros.
Pois era o Grupo Reguleiros da Coruña. Imos lembrarles que os membros do xurado son Iván Costa Blanco, mestre de música tradicional e gaiteiro, don Antonio Gutiérrez Pereira, director da banda de gaitas Tremeñado de Ponteareas, don Xoaquín Miguel Rodríguez, artesán e gaiteiro, don Manuel Alonso Iglesias, percusionista, don José Manuel Gil Rodríguez, artesán e gaiteiro, e don Xaquín Sesteira Losada, tamén gaiteiro. Imos co seguinte grupo que chegan dende Poio, xa son tradicionais neste concurso de gaitas aquí en Ponteareas, composto polos gaiteiros Pablo de Vigo e Óscar Ibáñez, tamboreleiro Ramón Corral e bombeiro Marcos Pérez. Interpretaránnos en primeiro lugar a xota para dúas gaitas número 1 de Pablo de Vigo e do mesmo autor para rematar, Muñeira Kiss para dúas gaitas. Benvidos dende Poio, Pontevedra, Redia Solta, adiante.
de Polio Nigrán, imos co seguinte grupo que participará ahora mesmo neste estiario do Centro Artístico Esportivo. Son os gaiteiros Marcos Castro e Iago Prieto, de tamborileiro Marcos Alfalla, de bombeiro Xavier Villaluste. Interpretarán en primeiro lugar Michuca de José Manuel Fernández e logo para rematar Xota de Riomao da autora Magoia Bodega. Dende aquí pertiño, dende Vigo, chega, e recibimos tamén con forte aplauso, o grupo Fol de Coiro.
Donas e cabaleiros, que este ano o concurso de gaitas de Ponteareas está dedicado a don Constante Pérez Bermúdez de Prado, Ponteareas, que naceu o 13 de decembro de 1904 e que finou o pasado 9 de outubro de 2004. Ímonos agora un poquinho máis aló, ímonos ata Madrid, porque de ali chega o seguinte grupo participante, os gaiteiros Rafael Carracedo e Roberto Carracedo, de tamborileiro Diego Vicente, bombeiro Javier Franco, interpretaránnos en primeiro lugar Xaraniña de José Carracedo Pousada e logo para rematar Quer que lle quer de Mauricio Farto. Con arranxos deste grupo que vou recibir un forte aplauso, chegan desde Madrid, Mía Lladura.
premios es que optamos 9 grupos que
Pazo de Marín Pontevedra, damas e caballeros, imos agora co penúltimo grupo participante e voltamos de novo á capital de España, Madrid, porque chegan dende Villanueva del Pardillo. Son os gaiteros Héctor Álvarez Eduardo Barrón, de tamborileiros Cara Alonso, bombeiro Inés Silve. Interpretarános, en primeiro lugar, Muñeira do Bello, do autor José Villariño, e longo para rematar, Rumba de Estribela, de Felipe Rea Otero. Benvidos dende Madrid, a Lúa no Couce.
Damas e cabaleiros, imos xa co derradeiro dos participantes nesta edición, un clásico que todos os anos se achega a Ponteareas para participar neste concurso. Dende Marín, os gaiteiros José Francisco Gil e Celes Goullosa, tamborileiro Jesús María Antúnez e pompeiro Raúl Largo interpretarános en primeiro lugar Soresa da Cruña de Rosario de Leonardo Bouza e logo para rematar Piricuchiña de Iván Costa. Benvidos dende Marín, Pontevedra, Grupo Piricuchiña.
Picuña de Marín, vimos xa os 9 que participan, donas e cabaleiros. Vais a retirar o xurado a deliberar para coñecer os gañadores desta edición, aproximadamente 20 minutos voltados. A deliberación do xurado nesta 43 edición do concurso de gaitas de Ponteareas. Saudamos novamente os membros do xurado que tiveron o seu traballo pero que xa remataron. Aplausos para don Iván Costa Blanco, mestre de música tradicional e gaiteiro. Gracias. Don Antonio Gutiérrez Pereira, director da banda de gaitas Tremiñano de Ponteareas. Don Xoaquín Milla Rodríguez, artesán e gaiteiro. Don Manuel Alonso Iglesias, percusionista. Don José Manuel Gil Rodríguez, artesán e gaiteiro. E don Xaquín Sestira Lozana, gaiteiro. Muchísimas gracias aos membros do xurado por estar nesta nova edición. Invitamos, antes de dar os premios, a subir ao escenario o alcalde de Ponteareas, don Salvador González Solla. Gracias. Tamén invitamos o concelleiro de Cultura, don Andrés San Pedro. Antes de proceder a entrega de premios desta edición, queremos que suba ao escenario dona Olga Pérez Rodríguez. Lles conto que vai recoller un diploma a título póstumo dedicado ao seu pai, don Constante Pérez Bermúdez, gaiteiro de recoñecido prestixio na parroquia de Prado. Don Constante Pérez Bermúdez Dicirles todos vostedes que don Constante Pérez Bermúdez foi gañador do primeiro premio do concurso de gaitas de Ponteareas no ano de 1947 e que foi director da banda de música de Ponteareas en 1927. Ahora sí, estamos esperando por los premios en un salón. Quinto premio, declaramos gañador do quinto premio, premio Valentine, composto de diploma e lote de material doado por esta empresa, o grupo Mi Añadura de Madrid. Entrega o premio don Alfonso Gil. Don Alfonso Gil entrega este quinto premio da 43 edición do concurso de gaitas de Ponteareas, o grupo de Madrid, Mi Añadura. O alcalde entregará ese diploma tamén. Moitas felicidades a este quinto premio. Podedes baixar, moitas gracias, felicidades. Cuarto premio, donado polo Concello de Ponteareas, composto de diploma e 600 euros. O cuarto premio é para o grupo Picuña de Marín. Felicidades ao grupo Picuña de Marín con esa entrega de su cuarto premio.
Imos co terceiro premio. Declaramos gañador do terceiro premio do Xilmar Rodríguez Sobral, composto por diploma e 900 euros o grupo Rebuldeiros da Coruña. Entrega este terceiro premio ao Concello de Cultura do Vendrés San Pedro e ao alcalde de Ponteareas, don Salvador González Solla. Felicidades, Rebuldeiros da Coruña. Imos agora co segundo premio da empresa, donado pola empresa Coagest, composto de diploma e 1.200 euros. O grupo gañador, segundo clasificado desta edición, é o grupo Canle da Rade Nigrán. Felicidades. Canle da Rade Nigrán, segundos clasificados, e chegamos ao momento cume deste concurso, que é o primeiro premio. O xurado desta 43 edición do concurso de gaitas de Ponteareas declara gañador do primeiro premio, donado pola empresa Estraco e do Concello de Ponteareas, composto de diploma e 1.800 euros, o grupo Rede a Solta de Pollo. Pues muchas felicidades. Aquí tienen los ganadores da 43 edición do concurso de gaitas de Ponteareas. Ese diploma o grupo Rede a Solta de Pollo. Donas e cabaleiros, chegamos ao final desta edición aquí no Centro Artístico Esportivo. Le damos as gracias un ano máis por estar connosco e imos quedar para rematar con a peza do grupo gañador, do grupo desta edición, Rede a Solta de Pollo. Felicidades a todos os mujeres, bons días.